Alerta, señoros e galleguidá, especialmente señoros da galleguidá, este vídeo pode ferir os vosos sentimentos. Vamos ver a SES onte en Riazor. Señoras, é obrigatorio ter a mesma cantidade de coláxeno con 60 que con 12. Eu teño 43 paus, como 43 soles. E non me dá ningunha vergoña, e máis aspiro a ter 100. E a seguir subida nun escenario con 100. Porque eu non estou aquí para parecerlle guapa a ninguén, nin parecerlle nova a ninguén, nin para erotizar a ninguén. Eu estou aquí para que admiren o meu talento e a miña capacidade de pensar. E non estou para ningunha outra cousa. Eu son unha señora e como tal me teñen que tratar como unha señora. Eso exixo. E ademais, hai moito tempo, ademais de non ter ningún problema con ser unha señora, non teñan vostedes nunca ningún problema con ser unha señora. Eu hai moito tempo que decidín que eu son a miña única señora. Procedo a ler comentarios porque cando vin isto, que a vin tan maravillosa ela, lanzando unha mensaxe tan necesaria, xa ia pasar e digo, espera, vou ler os comentarios. Muy bien, voy a apuntar estas palabras en mi libro, cosas que me importan una soberana mierda. Y si tiene que explicar eso, es que su arte no está calando tanto como ella se cree. Ala, vete por ahí, petarda. ¿Quién no te trató como una señora? Vaya plasta. Vaya resentida social, amargada. Muy tonta. 43 que parecen 63. Traducción. Estoy gorda y me estoy echando a perder, pero no quiero hacer nada porque soy vaga. Vaya boquita, bueno carallo bueno. Ella misma se montó su película. Vaya por Dios, señora, buf. Déxame moitos comentarios a min. Sultans of Swing. Con moitos emoticonas de vomitando e dormindo. Vaya por Dios. Le sentó mal el pacharán. Non sei que máis, a ver, por aquí. Pero ti quen ver sendo, señora? Callo protestón, puf. Coñazo pagar por isto. Quen é este bicho descoidado? SES lanza unha mensaxe desde o escenario que é moi necesaria. É para as mozas. Cando SES desde o escenario fala dos presos políticos, ninguén di, métete no teu, tonta, que eso que a quen lle importa iso, non? Cando SES fala da defensa da lingua, non chegan señoros de la galleguidade e din, cala, tonta, que ti sabes ti, que veña Carlos Callón, que sabe, por exemplo. É dicir, é misoxinia, porque hai moitas cousas que ela vai dicir que non se van a atacar así. Se fala de presos políticos, e isto está ben. Se fala da defensa da lingua, isto está ben. Se fala en xeral do cultural, e isto está ben. Se fala das guerras alrededor do mundo, de xeopolítica, isto está ben. Que mande unha mensaxe feminista tamén está ben. Non podemos facer esta ruptura. En Galicia, o que di, quen é esta señora? Esta señora é unha muller galega, empresaria en por sí, empresaria exemplar en cousas como non depender de toda a tranjallada internacional, que se coloca dentro da industria musical con coherencia. A coherencia dela, a parte da lingua, a cultura, a paz e todo isto, pasa tamén polo feminismo. Pero iso sempre se ataca. Por que fai iso e os homes non fan iso? Os homes non suben ao escenario a dicirlle aos mozos que sexan felices como son, que se fajan vellos como se teñen que facer, porque esa mensaxe non é necesaria. Porque eles xa están ben. Ninguén lle di a Xavier Díaz, quita dai calvo da merda, tira a capa de deireta, que non sei que.
Ninguén lle di a Carlos Núñez: para xa, que a puta gaita, deixa a outros gaiteiros, quita de aí, mira, non ves que barbello? Ninguén o di. E eles tampouco teñen que reivindicar que o paso do tempo ou o seu físico, que lle caeu o pelo, home, Carlos Núñez, o máis guapo do mundo, tampouco non é. Non teñen que reivindicar a súa arte, o seu talento, por riba do seu físico, porque ninguén cuestiona isto. E logo as mensaxes de que si estás gorda, que si non sei que, é dicir, que si non eres un estereotipo, que si non subes aí e non nos dá pa paja, eles non teñen que facer estas reivindicacións, porque aínda é máis. Agora vas vello e tel a túa empresa, por exemplo, se fose un home, todo máis, e imos poñerte aquí nun pedestal, mira este señor, que tal, non sei que, e ademais, agora podes ser un sugar daddy, te vas a follar a las jovencitas, porque la erótica del poder, porque a erótica do poder só é erótica para un lado, sí. A erótica das mulleres pasaría por non sei que, sí, e que dixese, teño 43 paus, e aquí, non sei, tuneeime todo, porque me vai ben na vida, joder, que menos, tía, que a terte tuneado. Esa é a erótica dunha muller. A erótica do poder só pasa cos homes. O poderosa que é esta muller non erotiza a ninguén. Todo o contrario, conna. Méteselles a pirola para atrás cando ven unha muller poderosa. Por iso, esa mensaxe é necesaria. Por iso se ataca. E xa que xa me quentei pola mañán con isto, a la gallejidá, a misoxinia, cheiraselle a kilómetros. Nas letras gallegas máis gallegas e feministas da historia, a das tocadoras de mens, sacouse un libro que o escribiu Carlos Callón, que é, bueno, del tradi de toda la vida, joder, de toda la vida, Carlos Callón. Foi presentalo con Kiko Cadaval. A cosa máis feminista das letras gallegas foron Kiko Cadaval e Carlos Callón. E eu ia o vendo e dicía, hostia, tío, non haberá mulleres en Galicia do tradi, herdeiras, a veces directas, desas tocadoras, para que manden os dous señoros, tío. Eu isto ata o tuiteei. Aquela chegou a grande noticia. É máis, si, son artífice, eu. Porque sei que me sigue o Carlos Callón e que pensaron, hostia, non o pensaron antes, pensaron despois, hostia, tamén é certo, macho, imos dous homes, non sei que. Incluso na presentación saía hai unha foto do Carlos Callón na prensa, porque hai moitas cantigas con visión feminina. Como non vai ter visión feminina se as compoñían as mulleres? É que me cago na luz. Que chegades aquí de ilustrados. Mira, é que eso xa foi unha cousa. Pero que vou. Comezaron a dicir que habería unha sorpresa o día da presentación. E o día da presentación a sorpresa foi que participou unha muller. E para que vexades como é de sutil, eu non lembro que muller participou. Pero cando eu agora, para facer este vídeo, quixen buscar na rede, non o atopo. Porque foi sorpresa, non ía no cartel. Foi unha cousa de, hostia, vamos lle poñer aquí un remendo ao machismo. E o propio algoritmo, como isto foi de última hora, unha sorpresa, un non sei que, a muller non vai en cartel, eu tentei hoxe, porque me daba rabia facer este vídeo dicindo, participou unha muller e non nomeala. O tema é que eu non o lembro, porque foi todo así, e o algoritmo tamén tapou esa participación. Co cal, hoxe, se ti miras a presentación dese libro, que foi, todo o que vas a topar en prensa é que Carlos Callón e Kiko Cadaval foron presentar un libro sobre unhas mulleres que tocaban a pandeireta, facían coplas
E falar eles de como o feminino está aí na música tradicional, e esa muller eu hoxe tampouco a podo nomear, porque nin eu o lembro. Iso é o que se fala de invisibilizar as mulleres. Mesmo cando nun acto de remendo e de amañar a merda, se fai de forma simbólica, veña, pon unha muller. Sabes? É así.